sin xelo esquecer. Aquí, neste sitio, nos que hoxe estamos sentados e sentadas, condenouse a morte por razóns de traición á patria a persoas que, pola contra, só defendían un incipiente autogoberno para Galicia. Defendían a democracia e o goberno lexítimo da República. Agradecida por permitir iniciar este novo camiño, e aquí onde meu pai tanto traballou pola Deputación, pola República, polo Estatuto, pola democracia. E aquí o futuro nos foi roubado, e aquí o presente comeza a reclamalo. Esa memoria colectiva e a memoria da identidade dun pobo é patrimonio cultural, e o patrimonio cultural é cultura. Eso está protexido por dereitos básicos e recollido no dereito 44 da Constitución Española, que estes que se din tan constitucionalistas incumplen taxativamente cando deixan de financiar políticas de memoria ou cando nos negan o dereito a esa recuperación. La enseñanza de esta parte de nuestra historia a los jóvenes que nacieron en la democracia fue casi nula y, por supuesto, muy opaca. Xulgados españois vetan sistemáticamente todos os procesos que se presentan. Por iso, non nos queda máis que seguir facendo presión dende as institucións comprometidas, dende a sociedade civil, dende os colectivos memorialistas, enchendo de querelas os xulgados, facendo do dereito á xustiza, á verdade e á reparación o centro do debate.